Benvidos a Todo Mal, o programa que deixa o coche ao sol cas portas abertas para que marche a humedade. Cabeceira. Todo mal, vai-me a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, queronme matar. Todo mal. Semana pasada temos que dicir que... Porque temos que recordar cando non gravamos, porque a xente esquécese. Claro. Entonces a semana non gravamos, non houve programa, porque estuve completamente afónica. De feito, ahora, despois, se canto unha pieza, notaredesme a afonía. Esperemos non ter que notar xa a fonía. Sí, entonces ainda estou un pouco corrompida da voz. Corrompida? Bueno, da voz. Pero... Entonces pido disculpas. Quero pedir disculpas pola... A quen? A xente que... Hai unha che de xente que está esperando que gravemos programa. Ai, sí. Sí, hai... Moitísima xente, Por exemplo, a miña nai interesa do que fago porque escoita o podcast. Senón... Hai máis xente nunha fila pa unha patada nos collóns que pendiente de escoitar isto. Bueno, non diría tanto. Pois eso, que estive unha fónica e ainda se me nota un pouco a afonía, así que nada, que eso, un pouco raro. Vai ser. Pensarás que che cola. É verdad. Ui, teño aí a sultán. Estamos falado. Para non oír nada é bastante rompecollóns. Sí. Daría por finalizado a intervención. Creo que o can escoita visións, que se suele dicir. Pois nada, eso, que estuve unha fónica, pero non ten nada que ver con que fora de festival. Podo prometer e prometo que non foi por ir de festival, que moita xente dime, ai, que pasástelo moi ben de festival. Sí, pero non tiene nada que ver. Foi previo, a afonía foi previa á la fiesta. O cal non che impediu. Non me impediu ir de festa, pero foi previa, todo hai que dicilo. Entonces xa está, non? Como que xa está? Como foi previa, Que? xa está. Xa está que? Xa non houve días antes para gravar. Non se gravou. No, coña. De feito, creo recordar que xa me empecé a quedar afónica o día que gravamos o último podcast, que había veces que se me rascaba un pouco a voz, porque falei muchísimo, porque tiña muchísimas cousas das que rajar, e rajei tantísimo que o día seguinte quedeime afónica. Se te quedaras afónica por rajar, vivías afónica. Eso é verdade. Pois eso, fun de festival, ti que fixestes? Nada, porque iba a facer algo. Fixestes nada? Bueno, ao son do camiño consegui levarche. Sí. Despois falamos do son do camiño. Fomos sábado. Foches o sábado, como a xente loca vai Por o eso o sábado é o día que salen os gallegos. É verdad. O viernes vas tomar unhas chiquitas ao bar do teu pueblo. Dis que non vas beber e acabas máis borracho que calquera outro día. Pero as dúas están na casa, para que che despois che renda todo o día, todo o sábado. É verdade. E pois o sábado sales. E suele ser peor o sábado que o viernes, pero, bueno, facemos así. É verdade. O gallego canto máis cousas ten, peor pasa. É verdad. O gallego darlle un palo e unha pedra e bota a tarde un jajajaji, darlle a Play 5 e di, con 20.000 xogos e di, nada. O gallego vive mellor na porquería, na carencia. Da carencia de fai virtud. Por exemplo, Amancio Ortega, está aburridísimo. Sí, é verdad. Eu me xo malgar, Teño que xogar. Sí. Allí embargo, o meu pai, buah, colla a motosierra, arranca pa unha leira, venga, aí non importa. A cortar pinos, tipo, non é a nosa leira, que verdad, estámoslo aquí pasando ben. É importante divertirse. Eu son moi gallego tamén, porque fui este fin de semana a Portugal. Moi ben. Outra vez. Cada canto tempo digo que fui a Portugal. Cada 15 días ou así estou indo a Portugal, non? Pois fui a un festival a Portugal, ao Porto. Buah, que fantasía, chico. É unha cousa preciosa. É bonitísima, hai unha esplanada grandísima, puxeron unha carpa grandísima, porque son portugueses e teñen intelecto, un intelecto superior ao resto. Entón dixeron, vai chover, vamos poñer unha carpa. Coño, non fixeron no son do camiño. Tampouco choveu. Pero outros anos que choveu moitísimo e non puxeron nin carpa nin merda. E foste igual. E fun igual, pero non había... Os portugueses din, vai chover. E ao final tampouco choveu, Bueno, os portugueses son uns tiracarpas. O día que fun eu non choveu, mas mandaron unha carpa,
puxeron as sillas e as mesas como as da pulpeira, así ao largo, para que a xente comera e bebera todo o día. 5 da tarde a xente comía, 6 da tarde a xente comía, 7 da tarde a xente comía, 8 da tarde a xente comía. E así hasta el día siguiente. Como ten que ser unha festa gastronómica, un festival gastronómico. Sabes que as carpas, non co peixe, sino que as carpas das festas, eu teño aí unha dualidade porque eu considero que en Galicia non se pode poñer carpa. Por que? Porque eres gallego. Desarrolla tu Si resposta. che asusta a chuvia, lárgate para Leganés. Esta xente que che di, hoxe non vou a ningún sitio que vai chover, dis ti, hostia, logo estás encerrado todo o día. Pois sí. Entonces eu, o que me pasa que as carpas é que se ti non vas a unha festa porque chove, non deberían che quitar o carné de ir de festa. De gallego. Non, de ir de festa. Porque gallego pode seguir sendo gallego de secano. Pero as festas non deberías poder ir, porque que unha chuvia impida xa unha festa, eso pareceme patético. Eu teño ido a moitas festas e estar ali mollado, por dentro e por fuera, e o campo vacío, e se unha pena. E gastamos aquí un montón de cartos en traer estas cantinas, viñeron os mellores cantantes de segunda regional, e temos aí músicos increíbles latinoamericanos que tuvieron mala suerte en la vida e acabaron unha festa. Que ao mellor teñen un irmán igual que eles, que tocan igual, e están na Filarmónica de Viena. E eles, por unha mala decisión, ao mellor, por... Que foi fumar 4 porros, tampouco máis. Tampouco máis, acaban en el Grupo Limón. Pois sí. Pois, falando da festa... Vou poder acabar. Vale, dime. É que era relacionado con isto da E quería dicir que as carpas, eu unha vez, estaba na comisión de festas e iba a chover. E entón decían, hai que traer unha carpa porque o sábado chove. E temos dúas orquestas buenísimas e como chove non vai vir ninguén. E eu dixen, non, hai que poñer carpa. O que non queira vir que non veña. Sobra máis xente para facer a festa. E eu, efectivamente non che fixaron puto caso. E dixen, non, hai que poñela. E o que non se ponga coela. E dixo o presidente da comisión de festa, como non poñamos a carpa e non se fajan cartos na cantina, imos ter que poñer cartos do noso bolsillo. E dixen, eu traed a carpa, me cago en Dios. Home, que a carpa sempre axuda. Quero dicir, en Portugal, por exemplo, neste festival, fun ao Primavera Sound de Oporto. Non era primavera. Pero chaman Ai, sí que era primavera e había sonido. Dios, portugueses. Nos martas son 4. Entonces, iba a chover e mandaron ali carpas. Dios, había carpas que parecía que iba a ir a Panorama. E non, ao final foi Lana del Rey, nada. Lara. Lana. É a afonía. Lana del Rey. Lana del Rey parece como se diría unha manta buenísima. Mira que manta buenísima, é de Lana del Rey. Pois sí. Xa me ves que son super fan eu. Sí, de Lara e del Rey. Non lle sei ni o nombre. Pois, que pasou? Que daban chuvia, e ao final non choveu, entón fixeron esta broma da carpa, pero a xente, como é a xente de buena pinta, porque había xente que levaba este chubasquero, sabes que compras nos chinos que é plastiquete. Pois había xente que lle mandou un plastiquete destes, como dos peregrinos, de color blanco, e iban guapos vestidos. Como é posible iso? E iban de condóns. Pero de condóns moi guapos. Iba a xente plastificada. Plastificada, pero moi guapa, que nunca vin a xente guapa con eses... nunca vin a ninguén guapo con un chubasquero deses de peregrino. Pois en Portugal había xente guapa con chubasquero de peregrino. Porque son portugueses. A roupa que levan eles é peor que o chubasquero de plástico. Na miña casa non se compra chubasquero dese de plástico. Por que? Collemos o plástico das fresas, metemos o burato pola cabeza, ras, e xa non vale. Prácticamente é o mismo. Entonces daban, cuidado que no tempo daban, eu mirei no móvil e poñía ojo, cuidado, o sea, como di eso un móvil, di precaución, tormenta eléctrica, lluvias, daba de todo. Todo o que hai de mal del tempo dábano para o sábado. Sabes cando é iso, non? Cando? Cando os do tempo, cando os de Meteo Porto, que foi Meteo Portugal. Sí. Meteo Portugal ali como lle chamarán. Meteo Portugal. Te crees? Sí. Non lle chamarán, poxa, que te vai facer maña? Pois cando está de resaca, poñen todo. É que te xuro que nunca me pasou tal cousa, poñía precaución, porque daban rayos, relámpagos, chuvia, daba de todo, ao final que pasou? Nada.
Non acertou. Facía calor, había que estar en manga corta, eu levaba 7 ou 8 sudaderas porque dixen, vou ser máis lista que nadie. No? Nunca che pasa eso, Nunca me pasou eso. Fui con miña prima e dicía eu, mira que dan rayos e truenos para este día. E dixo eu, a ver si vai pasar unha desgracia, porque pasa moito, Dios non queira, pero moitas veces pasan desgracias nos festivales, que hai rayos, que hai un escenario, morren 100.000 personas e que mala sorte que teño, eu son a que morre. E dime ela, bueno, muller, vamos a confiar nos portugueses. E eu, hombre, en principio, non quero apostar toda a miña vida en eso, en confiar nos portugueses. Pois, ao final, nin choveu nin nada. E vouche contar unha cousa moi curiosa que me pasou, que ti vas pola carretera, pola autopista, cara ao Porto, hai moitísimos anuncios, destes que hai de rao da autovía. Sabes de que había un anuncio? Sendo portugueses... De compra de búnkers. Hai anuncios da carretera de Portugal, aí vai o can, vai chorrer unha perna. Non irás mexar aí, carallo. Unha cousa moi útil, que non ten un búnker. Aí vai o can que tira ca cabra! Me cago no can de Cristo. Ti sabes que estás en Portugal porque hai anuncios na carretera. De repente... Eso é verdade. Sí, Galicia non hai. Eu que eu sei. Aparece ali de repente un anuncio que pon cabaliño. Así de grande. En Galicia hai un de que hai que follar. En donde há? En Cacheiras hai un. Que pon? Pon... ter fillos é unha alegría, sé egoísta, ten fillos, folla como un camión. É verdade. Póngase. Hai un anuncio así, pero é pola carretera, non é pola autopista. Eu dixo pola autopista, é verdad. que hai un montón É verdad, destes pola autopista de anuncios de carretera. E entón de repente pon cabaliño, que eu non sei se é do Correos de Portugués, que levan as cartas a cabalo, tamén, non sei se tampouco, tamén é dunha tienda de zapatos, que tamén lle chaman así, bueno, non sei de que é. Total, apareceche un anuncio de, que sei, da radio, sintoniza a radio Oporto en el 93.5, despois apareceche outro anuncio do aluminio de Portugal, e de repente... Cortizo. E de repente apareceche o anuncio que pon, compra búnkers. Que saben os portugueses que non sabemos nós? Ou os portugueses están usando os búnkers para meter as cabras. Sería moi portugueses, compre un búnker para a súa cabritiña. Mira que eu vou cada 15 días a Portugal e nunca vi ese anuncio. E agora de repente en Portugal hai anuncios de que compres un búnker. Por qué? E mira que tuve a dúda. Pois, porque anda Putin bastante travieso. Mira que tuve a dúda, dixen, chamaranlle búnker a un bar en portugués? Non é mal, Pero tiña o dibuixo dunha casa cun burato debaixo e que había xente ali. E eso de toda a vida é un búnker. Entón, eu creo que, o sea... É unha casa con un burato debaixo e a xente debaixo é un búnker ou unha bodega. A ver se chaman aos portugueses a bodega búnker. Búnker porque te metes e olvidaste do mundo. Non hai problemas no búnker. Eu a miña bodega vou chamar o búnker a partir de agora. Eu vou para o búnker, abrín a pipa e aí non hai problema, non hai radiación, non hai nada. Pois algo saben en Portugal que o resto non temos nin puta idea. Sí, que se lle bota a francesiña. Eso non máis que saben eles. Ese secreto que teñen el tren. Así que anuncian búnkers en Portugal. Búnkers. Van a armar unha de vaquero. Van a armar unha. Porque aparte, a partir de que entres en terreno portugués, joder, no Porriño non hai ese anuncio. Un pouco a xente... Para que vexen os portugueses? Sabe por qué? Porque a xente do Porriño, o gallego en general, se che din, mañá é unha bomba atómica, queres un búnker para salvarte? Non. Quero dicir, se é unha bomba, habrá que afrontala, eu non me vou enterrar, non son unha topa para enterrarme aí. O portugués, por salvarse, fai o cucaracha portuguesa, pero o gallego ve unha bomba, la bajo de pecho, la controlo e la desplazo. O gallego vais a enfrontar a radiación de cara a cara. Vai caer a bomba, vai haber xente radiactiva, todos metidos en búnkers, e o gallego... E ademais non nos vai facer nada a radiación, porque con todo o sulfato ese que temos comido... Nas uvas, e non máis. Non, e cando sulfatas que che ven unha bocanada e trájalo todo para dentro e di, hai que levar gafas, hai que levar mascarilla, hai que levar guantes, e ves ao gallego... É moi gracioso. O único que leva é unha jorra para que non se lle manche o pelo. Sí. O único. Non, para que non lle tire o sol, ni siquiera polo pelo. Pero é moi gracioso que ahora puxeran en plan, cuidado que hai que fazer un cursillo e ter un carné agora, que já chupamos todo, E aparte, todo que hai que chupar. E o carné está moi ben, porque vas ali, faz unha regla de 3,
Si a tantos litros de auga, canto cobre ya hai que botar? Tanto por tanto, tanto. Bien, moi ben, aquí ten o seu carné, fantástico. E eu chego a casa e traga! Porque me dias un carné que me vigila a min do que estou facendo. Pois con toda a mierda que chupamos vai vir a bomba atómica e o gallego imos a seguir por aí. Agora, eso que vai ser a leche, que veña unha bomba atómica que nos barra a todos e que non veñan madrileños no verano. Eso é bonito, non? Claro, e que veña unha bomba atómica e que deixe de haber Instagramers. Pero sabes que vai haber? Portugueses, porque teñen búnkers, Pero non vas ver! É verdad. Eu estou a favor da guerra nuclear, a partir de o hoxe. portugués, pásalle unha cousa, que tamén quere que nos extingamos os gallegos, porque eso non está en Valença, onde é o mercado, é xa máis para lá de Valença. Porque se estuvera antes de Valença, nós que imos ali ao mercadillo, víamolo. Pero eles saben algo e din, non Sí, quero. saben que o gallego non quere búnker. Xa acabo de explicar. Presta un pouco de atención, coño. O portugués veo a dir, queredes un búnker? Que queremos un búnker? Mona, alárgate de aquí. Os gallegos non nada de búnker, non lle gustan nin os búnkers, nin a música... Nin a saladilla rusa. Saladilla rusa, gusta gallego. Pero despois do búnker tamén hai ali na carretera en Portugal un anuncio que pon casas de madeira. Podes comprar un búnker ou unha casa de madeira. Ou as dúas cousas. Destas prefabricadas, sabes? Tes unha casa de madeira que a nada que veña un pouco de aire levache, pero se che leva, quedas no búnker. Tes algo indestructible e algo destructible. Eso tamén. Claro. Está ben. Pois iso que hai en Portugal. Que máis cousas vin en Portugal? Pois nada, un pouco máis. A verdade que polo demais o festival estuvo perfecto, a mí encantoume porque fun sin pretensión de nada, porque fun de acompañante. Non hai nada mellor na vida que ir de acompañante. Porque non tes presión. Como os novios nas bodas. Os novios, sí. Como vas de acompañante da novia. Non lle importa nada, non organizou nada, non lle importa nada, nin nada, nada, entón van ali a comer e beber. Claro, e pasa de puta madre. Eu fui a este festival como un novio nunha boda igual. Houve xente enfadada porque cancelaron 4 conciertos. 4? 4! Me cago en diola. Pero a mí soplouma. Porque vou de acompañante. Como vou de acompañante, soplouma. Que máis pasou? Bueno, sí. Pois, vou dizer, moi pouco gallego, xa. Por qué? Porque ti estás nun festival e cancelas 4 conciertos de 4 tipos que non ibas a ver e que non conoces nada e o que tens que facer é isto non pode ser, isto é unha vergüenza e vou pedir que me dean os cartos de vuelta porque son gallego e me gusta por ti. Coito unha cousa, a mí non me importou, pero se devolven os cartos anótome como os devolvo. A me tonta non son. Que máis? E había... xa te dixen que, mira, había un espacio con food trucks como de 5 kilómetros. Había de todo para comer, todo o que puderas imaginar había para comer ali. E que é unha food truck? Camións, furgonetas que levan dentro unha cociña e dan de comer. Non está mala idea. Vaya invento, acabas de descubrir. E logo non é o mismo como fai a pulpeira chegar que a tua furgoneta, baixar as cousas e facer de comer fora e depois cárgalas, pero por aforrar un paso, por non traballar. A food truck vende de Madrid, non? Non me dixeron. Entón, quero que me adivines cal era a food truck que tiña máis cola de xente para comprar de comer. Nun festival en Portugal? Sí. A food truck dos porros. Non. Non había nadie... Tes 2 intentos, non? Non había ninguén cociñando porros. Sí, pero a escondidas. Non tiñan food truck, tiñan unha carretilla. A ver, os portugueses, que pode ser o que máis lle gusta comer a un portugués? De cola, onde máis cola había para comprar de comer, a 1 da mañá. Home, habería xente intentando facerse con trifasequiño? Non. Pois non sei, portugués... Galletas! Galletas... Había unha food truck de cookies, ni siquiera eran galletas, eran cookies. E tiña ali esperando 50 personas a que se acabaran de hornear unhas galletas, que nin siquiera estaban cociñadas. 50 personas facendo cola para comprar cookies. E iban con vaso de leite? No, iban con porros. Esos sí que iban cos porros, por eso querían as cookies. Ti parece normal. Que mundo lle estamos deixando aos nosos fillos? Un mundo no que lle gusta o dulce a xente. Onde lle gustan as cookies. As cookies? Bueno. Miña nai... miña nai cando lle sale en internet o das cookies sempre ven e dime acepto dos cookies. Acepto os cookies ou non acepto os cookies?
Yo me veo prep. Ui, perdón, saltou moi. Apunta de Instagram, tranquilamente, que é o máis importante ahora mismo. Pois, bueno, eso é o que che Claro, quero te dizer. puxaches de Instagram no móvil, manda collón. Coño, é que me olvidei de coller unha cousa que queríamos. Bueno, vale, así. Vale, pois que che quería dicir? Bueno, pois isto foi o meu festival de Portugal, queres que falemos un pouco do son do camiño? Unha vez que sales da casa podemos falar deso, non? Dalle. Mira, primeiro de todo, hai 15 días que foi o son do camiño, Hai que dicirlle. haberá 15 días, e sigo vendo xente que leva a pulsar a posta. A mí non me parece mal. A min pareceme fatal. A min parece unha porquería, porque eso despois estás comendo, eu que sei, unhas patacas fritas, e estás comendo así, e métese toda a pulsera no chimichurri. Eso é unha guarrada. Eso lava as mans e queda chei mollado durante 3 horas. A ver, pero ti molles xa pulsera no chimichurri. É unha guarrada, pero pulsar 2 horas estás traballando e vas... Pois eso, é unha guarrada. E estás moi rico. Eu vejo má guarrada se te limpias o cu. Hai que poñer a pulsera na esquerda. Porque, Por que che poñen a pulsera na dereita? Ponme na esquerda, porque eu depois fago de trácala e levo todo o papelaje. É que vou che dir unha cousa, enchesenos moito a boca de dicir... De que se enche a boca a ti? Nos festivales, de que se enche a boca a ti? Enchesenos moito a boca, que moita xente di ai, esas chavalas que levan as uñas tan grandes, que guarrada, despois limpian o cu e comen e quedalle todo sucio, non sei que, ai, que asco, e tedes 7 ou 8 pulseras de hai 20 anos de festivales. Aí da man. E iso non é unha guarrada? Sí, pero se me valera 100 euros unha pulsera, eu tamén a tería toda a vida. Pois eso a mí parece unha guarrada. E xa está. É unha pulsera de 100 euros. Iso é como que hai que dicir, ai, quédame de recuerdo. Ah, moi ben, é como se ti botas un polvo e como é o único que botaches, quedas de recuerdo aí con non posto. Ojalá. É bonito ir acumulando eso. No, bueno, Feo, non é? o borde, sabes, vas jardando aí. Vas jardando os boldes, as pulseritas de todos os polvos que botaches durante o ano. É bonito eso, é unha guarrada. Pois a mí gusta. As pulseras dos festivales, lo mismo. É o mismo, é como ir fardando, é o mismo. Pues anda que no. Sacar de polla e ver aí 15 circulitos de plástico. Fardas, sí, é unha guarrada tamén. Pode chegar a pirola tamén, pero fardando. Aí xa entra o teu criterio, que vale máis, fardar ou ser limpio. O Mar Montes non tiene claro. Bueno, falando do son do camiño, que che pareceu o concerto de Melendi? Unha maravilla. Melendi el mejor. Gustouche? Melendi va caminando por la vida sin pausa, pero sin prisa. Pois a mí... Sin pausa, pero sin prisa. Ojo, Sin pausa. Ojo, sin pausa, pero sin prisa. O sea que vai no trator ca tortuga. Bueno, a xente gustalle moito Melendi, e eu, a verdade, tamén admiro moito a Melendi, porque ten unha capacidade superior ao resto dos cantantes e dos músicos por facer música con letras que non teñen nada que ver unhas palabras cas outras. Eso é un genio. Quero dicir, ela ao mellor está así tal, Melendi estáche compoñendo unha canción e rima ao mellor cuchara con cerrado. Mierda, xa moi fatal. Rima ao mellor cuchara con extintor. É bonito eso. Ai, xa te dixen que non era tan fácil, que Melendi é un genio. Que rimar cousas sin sentido parece moi fácil, pero la locura é a cosa máis difícil que hai. Fazer ABC vale calquera. Rimar camión con un chipirón, eso fai no hasta la pegatina. Pero para fazer o que fai Melendi, eso non se le ocurre nada máis con genio. É que eu, por exemplo, teño aquí o Dicionario Real Academia Galega no móvil, porque agora estamos nun mundo no que se venden bunkers e donde... Sí, bueno, que che dixen, trae un dicionario e es que enseuche, básicamente. Entón teño aquí o Dicionario de Gallego, entonces vamos facer unha letra, temos aquí o Dicionario no móvil de Galego, entonces vamos coller palabras ao azar e vamos facer cancións como as de Melendi, para demostrar que non é tan fácil. Eso xa demostraste ti. A ver, vou poñer, por exemplo, así, a lo loco. Eu digo unha palabra, vale? Vai por letras, creo, non che vai valer. Cancelación. Cancelación é unha palabra que se non... É unha palabra. Cancelación. Tens que empezar a cantar unha canción con esta palabra e despois vou che dicir eu outra. E tens que seguir cantando con ela e rimala. Rimala xa é imposible. Bueno, ti vai dando. En el mundo de la cancelación.
Verde. Tus verdes ojos me llenaron el corazón. Teito. Hostia, claro, pero estaba en castellano, vale. Pero teito das miñas ilusións Guepardo. sempre foi o guepardo máis veloz. Pois eu saco máis Melendi, básicamente. Pero con muchísimos máis Pero vale, fotos. porque lle puxaches o tono de Melendi. En realidad creo que me salió máis Sabina, pero sí, pode ser. Ah, sí, bueno, tamén. É trampa porque eu isto xa o xoguei moitas veces e me lo sei de memoria. O que? Isto dáseme genial. Inventarme cancións, eu podo estar así toda a tarde. Podes estar toda a tarde facendo un Melendi. A Sí, ver, no. pois, si, por exemplo, se che Eu e digo... Melendi somos primos hermanos, porque para facer o que fai Melendi hai que ter unha cousa sola, que é moi pouca vergonza. Hipermercado. En el hipermercado las ofertas Otorrino. nos llevaron al otorrino Baleiro. e os cerebros baleiros Información. carecían de información. Pois nada, iso sería o que fai Melendi. Eu non lle poño un pero. Está ben. Non. Eu penso que sí, é o Melendi, non ten nada malo que dicir. Cantou ali, podes escoitar as súas cancións, sabía esta letra, eran divertido, para arriba, para baixo. Parou o concierto para dicir que ganou o Madrid, que me pareceu, dixen, esta é la fiesta de Puebla a la que yo quería venir. Chavales, enhorabuena que ganou o Real Madrid. Iso faicho a gran parada, iso faicho calquera. Hostia, maravilla. Eu unha vez fui a unha festa e no vídeo igual, ou como lle chamen, na pantalla grande tocha esa que teñen as orquestas, que sempre teñen algún cuadrado fallado, se nota que arrapañan por aí as de orquestas máis grandes ou de outros sitios, porque sempre lle falla un cuadrado, un píxel, algo roto ten. E teño o dibujo de Windows destes que se Sí, moven te así, digo, cando pues. ten a pantalla Sí. parada, sabes? Pois aí estaban votando, unha vez estaban votando, creo que era a selección española. Ah, Porque mira. dixeron, para que a xente veña á festa, nos cantamos e tal, e detrás a selección Pois española. pareceme unha ideaza, sí. Pareceme a mellor maneira de ver un partido de fútbol. Cantina, pipas, orquesta, fútbol, todo completo. É verdad. E a moza do veciño morreando con outro. E pois espectáculo, é impagable. Bueno, entonces, si che dá esta opinión Melendi, que opinión che dá Ana Mena? Ana Mena. Ana Mena? Ana Mena está moi ben. Ana Mena é das orquestas cativas mellores que teño visto. A ver, Ana Mena, hai que dicir, para o que non foi ao son do camiño, que serían 4 ou 5 personas en Galicia, pois iba, bueno, cun traxe destes que levan as cantantes tipo body blanco. Non se cambiou. Non se cambiou. Non se cambiou. Parece malo, míos. En 2024 que non ten dos estilismos. Que está xein aí para venderche o que faga falta e ti co mesmo body todo o tempo. Parece unha falta de respeto. Que fillos, sale con as gafas de sol e para a última canción volveunos a poñer como ai, soy outra persona. Vaite atrás, cámbiate un momento, eu que sei, non digo que teña que ser aí unha cousa cara. Pero, coño, tan a xente nos polón querendo vender, joder, cómpralle dúas camisetas, se os cantantes non levan dúas prendas de roupa. Levaban máis muda os que estaban abaixo que os que estaban arriba. Por favor. Pois levaba o seu body blanco e despois tiña os seus músicos tamén vestidos de traxe blanco. E cantou a canción de Obsesión, de Aventura. E cantou unha canción de La Oreja de Van Gogh. O sea, la orquesta Los Satélites. O que lle dera. Bueno, pois eso. Que 4 músicos. 4 músicos. Era grupo polos pelos. Non levou un viento metal. Que porquería esa, Ana Mena. Queres os cartos todos para ti. Así tamén compro chalés e yates e Ferraris, levando 4 músicos, dalle de comer á xente, hombre. Haberá músicos buenos en Galicia para contratar, para andar, tan as bandas cheas de xente deseando salir da banda, e ti aí que non levas un saxofón, unha trompeta. Pois eso. E estarás te preguntando que teño unha taza nova. Estou vendo que tens unha taza nova. Teño unha taza nova de Rei Centolo que nos fixo unhas cuncas de máis galego que están xugueiras facendo encaixe de camariñas. Unhas tazas bien chulas. Ben chulas, Valen para o microondas, valen para a Sí, balanza, valen para partir e a cara a calquer normal. É verdad, é duro,
En Deportiva é bastante barato, entonces se queredes facer un regalo ou queredes mercar algo así en noso e non queredes gastar moitos cartos, pois a Cunca é bastante económica. Regalos a uno mismo, primeiro. Sí, bueno, pero que sei, sempre tes un compromiso, Miña abuela... un amigo invisible, alguna porquería deses. Amigos invisibles é o que tes ti. Miña abuela sempre dicía, cando iba a comprar algo nos tempos de antes, cando iba a comprar algo pa fora, pa unha casa da fora, porque tiña que fazer un regalo ou tal, compraba o mismo pa ela. Ah, sí? Dicía que todo o que se lle comprara por da fora, había que telo por da casa. Entón, que se casaba, non sei quen lle compraba unhas sábanas, compraba as mismas para a súa casa. Non vai ter a xente cousas que todo comprando agora para fora e para mí nada. E comprabas todos o que lle compraba, que había que un cumpleaños de alguén, compraba e eso, e para os seus fillos o mismo. Ah, moi ben. Era a súa técnica. Joder, espero que non tuvera... Menos mal que non había Facebook daquela, se non se tuvera 5.000 amigos, era moi feliz. Bueno, pois mira, máis cousas que che quero contar. No son do camiño, descubrín que son bella. Está pasando por aí... Está pasando o chatarrero. El afilador, non é el afilador? No, ah, non, é el chatarrero. Deberíamos dejar dar o sonido e poñelo tamén na entrada. Na entrada do programa, entón, que sonara música latina, despois o chatarrero, despois a cabeceira. E xa facer un programa solo de cabeceras. Claro. Pois mira, no son do camiño descubrín que son bella. Por qué? Porque fun con miña prima de 23 anos a ver La Oreja de Van Gogh. E díxome, ai, eu son moi fan de La Oreja de Van Gogh. Eu, me extraña, 24 años, bueno. E díjolle, entón, gustache máis esta cantante que había antes? E dime ela, antes había outra cantante. O sea, non sabía nin da existencia de Amaia Montero. Madre mía. Ela pensaba que La Oreja de Van Gogh era tipo esta morena que hai agora, que non lle sabemos o nombre. Tia, que Amaia Montero, que hasta tiña un coche co seu nombre. Entonces, a chavala, a xente de 20 anos, pensa que La Oreja de Van Gogh é original que o tipo que hai agora, como se chama? Leire. Leire? Leire. Sí. Hostia, hasta non saberá ni quen é Van Gogh. Imagínate. Está o tema. Son fans de La Oreja de Van Gogh e non saben que existía a Amaia Montero. O sea, ti mira como é. Non conocen a Eso é unha hostia na cara, así que de repente che dá unha hostia e dá. Verdad? Un golpe no peito. Eso como cando a xente nas aldeas lle chega por primeira vez a carta do ayuntamiento que os invita a ir comer á festa dos vellos. Ai, sí. Eso é unha hostia na cara que a xente indignase moitísimo porque di, como me mandan a min a carta para ir comer á festa dos vellos? Coño, porque a partir dunha edad mandan indiscriminadamente. Sí. E parecelles mal que lle manden, en plan, a mí non me podían mandar, coño, tes 60 anos, mandan xa puta invitación. Non é porque xa, bueno, porque hai que marcar unha edad, E non pasa nada. Pero iso a xente parecelles fatal nas aldeas. Sí, é como se os do ayuntamiento lle viñeran a escupir na cara, é o mesmo. Sí, pero se non lle mandan tamén lle parece mal. Entonces o ayuntamiento estaba bastante jodido por aí. Pois eso, a invitación para ir comer a comida dos vellos nos ayuntamientos é unha hostia tamén que te pasa el tiempo de repente así por diante da cara, sabes? Pois a min pasou o mesmo. Mandaron xa carta dos vellos para ir comer? Non, pero... xa me entendes. Bueno, tiñasme contar algo. Pensei que decías que se che fixera dar un hostia de realidad por ir ao festival e non conocer ningún grupo. Eso foi en Oporto, no son do camiño sí que conocía xente. A ver, por exemplo, a Melendi conocía. A Melendi era de Van Gogh, o que son máis vellos que as pedras. É verdade, depois había dos raperitos que dicían, ai, mira estes chavalitos que bien cantan. Que xa como aos vellos, sabes? Bueno. Os festivales están feitos por vellos. Non pintan nada aos de 20 e pico. Por que? Porque apeteceu. Que máis me queres contar? Eu nada. Teño que contar eu cousas. Sí. Ahora, esta cousa fala ti e eu estou aquí mirando como faz. Ah, moi ben. Ter público, está ben. Claro. E cobrarás o mismo camiño, ao mellor se cadra. Un poquito máis. Eu como Mouriño, €1 máis que o que máis cobre. É a miña teoría na vida. Que non ganamos un peso, pero di que ganemos cartos.
como ti cobres un só céntimo... Pois eu xa se vou entrar así pola porta, un euro máis que o que máis cobre. Aquí cobramos todos unha puta mierda, pois eu unha puta mierda máis uno. Pois mira, que máis cousas? Outro día pasoume, é que a min pasanme moitas cousas, porque claro, salgo da casa, non como outros. A mí na casa tamén me pasan moitas cousas. Hoxe jodeuse o calentador. É verdade, outra vez. Sí, error F0. Tuve que ir aí ás instruccións e mira que lle pasaba o calentador. Eso sí que é tripidante. Debes de ser único. E outro que me pasou, bueno, colouseme un jato que non é meu no cuberto. Bueno. E abrolle para que sala, pero non me sale. E porque estou eu. E eu non vou deixar todo aberto e marchar, que me parece unha... Entón, se temos un chicorita que sea fontanero e outro que sea cazagatos, Cazagatos. que avise. Sofía Cazagatos. Vamos darlle unha manga a este hombre. Sí, por favor. Mira, fui ao dentista. Guau! Esa non é a novedade. A novedade é que fui outro día ao dentista e vivín unha experiencia religiosa, que diría Enrique Iglesias. Fixo mala anestesia. Non. Vin que ao lado miña estaban atendendo a un chaval que non sei que lle pasou e tiña a boca completamente desfeita. Entón estaban facendo unha reconstrucción. Ollo, levaba non sei cantas horas facendo unha reconstrucción dos dentes, a boca, quedoulle perfecta, non sei que hoste lle pasaría ao tipo, pero estuvo durante horas aí, bum, nunha operación, para que lle quedara increíble a boca, increíble. Entón, saleu pola porta e dicíalle, estabanlle poñendo cita para ir outro día á revisión. Entón, colle o tipo, é o tipo máis gallejo que vi na miña vida, porque colle, despois de non sei cantas horas dunha reconstrucción da boca, despois de levar unha hostia, e colle e dille á enfermera. Dille a enfermera, que ben che quedou? E dille, sí, pero o peor é que agora non podo comer churrasco. Prioridade. Poden quedar sin dentes, pero ahora non podo comer churrasco. Poden quedar morto incluso, porque o tipo non sei que hoste lle pasou, pero para quedar sin dentes, un pouco máis e morres, joder, que ti como ten que ser o tema. Ou é unha hostia moi concreta. Hostia, é o tipo en plan, jodido, porque, sí, todo moi ben, estou vivo, teño unha dentadura mellor que a que tiña antes, pero non podo comer churrasco. Dios. Para que vixades o peligroso que é ir nos saltamontes. Que te podes quedar sin comer churrasco despois. Entón, era unha preocupación real, joder. Home, te jode, non podía comer churrasco. No, pero moitas veces estamos aquí polo chiste, tal, non sei que, jiji, jaja, pero tipo, estaba moi jodido, A mí pareceme unha preocupación normal. Eu creo que vai chegar a casa e vai facer papilla con churrasco. No, vai dicir, bueno, non podo, vai facer o que vai todo gallego, bueno, non podo comer churrasco. Eso foi o que dixer, ou eso foi a recomendación. Pero por dous osos. Non podo comer churrasco de porco. O de ternera, poderei. Si está moi blandinho. Eu aquí quero abrir un debate. Cando os galegos falamos de churrasco, referímonos só ao de porco ou ao de ternera tamén entra? Eu non vou entrar. Hostia, eu non vou entrar porque son vegetariana, pero se alguén me pode razonar a resposta, eu aí teño dudas, Porque eu creo que o gallego, eu creo, sin saber eu moito deste tema, que eu son vegetariana. Eu creo que cando falamos de churrasco se fala de porco, non? Eu non vou entrar. Dios, iso é como preguntarche a quen votas, non quero falar a ninguén. Eu teño unha cousa moi clara, pero a xente enfadase e paso. Foi unha determinación que tomei na miña vida. Eso máis non insultar aos sitios. Aos pueblos, non me meto nin no churrasco, nin desde. Como xa me mandan a tocar os collóns, pois paso. Antes que llego de bola, nin de bola paso. Un día salir un chejeiro. O churrasco é de porco. Hostia, o outro é misto, e sabe todo o mundo. Pasa que andamos como nada, esa. Ai, pero ten, sei que, pero trae de ternera. Tenlo que matizar, porque non trae. Hostia. Pero o churrasco, ti cando a xente cando fala de churrasco, de que lle jode non poder comer churrasco, é o que ten oso, de porco. O churrasco. Vale. O outro é churrasco de ternera. Vale. Non hai nada que falar aí. Non, é unha cousa que... Por saber. Churrasco. De feito, o outro debía ser asado como o dos argentinos. Como asado? Dios, eu non sei como colocarme. Pues colócate calada. Colócame a bragas. Eu sou o primeiro, tío. O churrasco é de porco. Vale, pois eso. Se estades de acordo. Vale, pois... máis cousas. Ti queres, se me quero contar algo, ti que estuveste facendo? Conta-me. Eu estuve en... Eu sí que teño unha vida trepidante. Tes unha vida trepidante? Esta porquería de... Fun a Portugal, que vergüenza. Coño, vou a Portugal, parece medio trepidante. Vou beber un pouco da miña cunca nova. A nova? Ter que ir a Portugal é... O grupo nós
Perdón. O Grupo Nós anduvo polo mundo. E depois de andar moito polo mundo, a súa gran conclusión foi: despois de ver todo o mundo que vimos, podemos concluir que o mellor sitio é a Galicia. Ajá. E viñamos para Galicia, vamos estar en Galicia, Galicia, o galego, é o mejor que hai. A mí me vai falta andar por aí. Eu sou máis listo que o Grupo Nós. Atrévome a decilo sin concordancia de género. Digo, e a tomar polo cu. Eu sou máis listo, a mí non me fai falta ver. É que hai que ver tal para darte conta de que isto é mellor. Eu só sei. Como xa nasín con eso sabido, quítame moito tempo de ter que andar indo a Portugal a pintar a cara verde. Vale, pero ti eso, quero dicir, ti falas deso e diste, xa sei, o Grupo Nós sabía que Galicia era mellor que o resto do mundo e que ao final viaron para Galicia. Ti eso pasa o mismo que a túa casa. Entón non sales da puta casa porque diste, xa sei que fora da miña casa é unha mierda, entón non salo da casa. É correcto. Vale, pero... Ademais, hai unha cousa fora das casas propias. E algún, por desgracia, tamén non ten na casa, que llevamos a fazer, que é gilipollas. Hai que protegerse moito do gilipollas. E por eso hai que comprar un búnker. Os portugueses... Pero hai que van querer gilipollas do teito. Van querer gilipollas do teito, do ceo, e hai que ter un búnker para os gilipollas. Bueno, eu que che que teño unha vida trepidante e maravillosa. Podes dicir unha cousa? Que? Molaba un búnker contra gilipollas. Un búnker de gilipollas? Contra gilipollas, que era algo que ti te pudedes esconder dos gilipollas. Chámase casa. Pero se na túa casa tamén tens gilipollas? Escopeta. Entendo o que me dixe. Sí, molaba. Unha casa que toquen ao timbre e que non haxa que abrir e que non vai a túa nai e abre e hombre, pasade, quanto tempo? Como... Non sei, pero eu creo que había que estar pendiente no momento que dixes que había un búnker para gilipollas, eu pensei que quería fazer un búnker, metelos todos dentro e vinda! Eso tamén estaría ben. O que pasa é que o gilipollas... Une moito. Non se nace, se hace. Non, e aparte os gilipollas une moito. Ti no traballo estás regular e sodes 5 e meten un gilipollas e empezas a estar mellor. Porque eses 5 fan piña contra os gilipollas. Gilipollas... Pero sempre hai algún que se pire gilipollas. Sí. Hai xente que non era gilipollas e virese gilipollas. Me explicas tú porque tamén é contagioso. E daí non me moves, Pois non te movo. Tiña que haber unha vacina de gilipollismo. Vas desarrollar máis ou? No. Ben. A ver, que fixestes ti? Pois eu estuve facendo unha cousa maravillosa. Estuve vendo un documental dos Castros. Anda! Ese Bueno, sí pero xa o contarás no outro lado, non? Que sei, podes ir á Radio Galega a falar disso. Eso sí que é trepidante. Que dices? Eso sí que é... Pero escoita, non irás a falar dos Castros agora. Hombre que non. Porque eso é trepidante a nivel mental. Intelectual, querías decir. Eu quería dicir mental. Porque se quixera dicir intelectual, dicía intelectual. Bueno, sí. Eu son como Beckham, por exemplo, fai sexo tántrico, fai sexo... Que va, iso é verdad? Sí. Logo desa nótame. Fai sexo ca cabeza. No, eso non é verdad. Sexo... Beckham! Se me cae un mito. Beckham ven Vitoria e fai... BUM! E corren os dous como jabatos. Un día falas do sexo tántrico. Tantri me dá, como non. Veña, desarrolla, veña. Entonces, estuve vendo un documental de Castros. Porque Sí. son historiador, porque me importa a historia de Galicia. No, porque estou cansado de pagar Netflix. Vale. As cousas que hai en Netflix son como os concurrentes de Supervivientes. Se te fijas un pouco, a todos lle falta algo. É verdade, ti posta nas descripcións de Netflix e... Ai, veríao, pero... sempre ten algo que... É verdade. Conste que esta opinión... temos esta opinión hasta que nos compre Netflix. E daquela será todo maravilloso. Sí. Pero, mientras tanto... A Netflix falta un fervor, digamos. Que faría Belén Esteban. Pois resulta que... Isto aquí é ben polémico outra vez. Hoxe veño de polémicas. Os Castros son dos castrexos. Ajá. Non dos celtas. Bueno, e... Celtas, non. O sea, que son do Deportivo. Sí. Como dixo un profesor meu, en Galicia non houve... En Galicia os únicos celtas que houve foron os pitillos. Os pitillos? Os pitillos. Os celtas, había uns pitillos que chamaban celtas. E hai unha polémica que flipas de bofetadas e patadas en la espinilla. Que va? Polémica moi dura sobre se houve celtas en Galicia ou non.
E hai xente Pero patada na espinilla. patada na espinilla de joder, de Entonces estará interesadísimo o xogador este do Getafe, que é o hijo de puta, como lle chamo. Damián Suárez, que xa marchou e todo, pero ti sigues aí enroscada en... É que era un salvaje ese tipo, onde marchou, Dios mío? Eu que sei, iría para a cárcel. Pa cárcel, porque iría na cárcel directamente. Madre mía. Bueno, e que? Pois que hai xente que se enfada moitísimo. Ti, hai xente que diría, están chemexando na comida. E en Galicia non houve celtas. Volvense Bueno, quen é locos. esa A miúdo xente? apuñalan a Justo Beramendi. Pero esa xente quen é? Que dicir, ti vas a, por exemplo, ao Concello de Ourense, entras ali e dis ti, ala, mira, aquí non houve castros, e danche pedradas. Castro sí que houve que están ali, tens que dicir que non houve celtas. E hai ao mellor un que se levante e che zumba a patada de espinilla. Hai que andar con cuidado. Hai que andar cuidado con espinilleras. Tens que ter a ver o que queres facer. Bueno, entonces vamos a facer unha sección de historia por Telegaita ahora mismo. Mais ou menos. E quero dicir, si en vez de historia por National Geographic, historia por Telegaita Geographic. Podes dar un consello. Isto, como queiras ti, Sí. Isto é un consello se vas a facer o idiota. Por así en internet e tal. É un consejo porque levo máis tempo. Non porque sea porque eu levo máis tempo. Se non tes un chiste, non tes que falar. Pero se ti non falas en todo o puto día. Claro. Vale. Veña, pois Ou veña. hai que ter un chiste para falar. Vou facer como a ti entonces cando falo eu. Vouche mirar con cara de collón. Hostia. Ai, podo disfrutar deste momento. Ai, que gustado. Vou a demostrar aquí porque os castrexos son os primeiros galegos. E por que descendemos, sin lugar a duda, al epítome de la democracia occidental. Podemos dar ao por dos. No, tes que chupar esta mierda como te has chupado tantas outras cosas. Por que os Nunca chupei unha mierda tan dura, te vais a decir, me cago en miola. A ver, espabila. Por que os castrexos son os primeiros galegos e descendemos dos galegos? Punto número 1. Os castrexos Pero que can son os castrexos, joder? Os dos castros? Joder, pero... E os outros quen son lá? Nin quen! Que está falando? Non é unha película de Marvel, non hai Iron Man contra el supervillano. Hostia, que había unos ou outros. Sí, os unos de Atila. O sea, son lá os castrexos. Hostia, en Galicia que vai haber? Gallegos, castrexos, punto. Quen hai en Galicia agora? E estás me dicindo que é algún normal que di que non houve galegos en Galicia. Ai, Dios mío. Eu non entendo nada. A mí que me Que te devolvan ao instituto. A mí que me registren. Vamos a ver, hai xente que di o que os castrexos son celtas. Sí, dos celtas de onde? O celta é, hostia, hai que... Os de Vigo, os de Balaídos. Explicarcho que son os celtas vai mandar collón. Os de Balaídos. Un grupo étnico, chamémoslle. Ai, que racista. Veña, dalle, sí. Entonces, hai xente que di, non houve celtas en Galicia, simplemente houve unha lingua celta e non se pode considerar cultura celta. Aquí o que houve son castrexos, que era xente que vivía nos castros. Moi ben, sí, veña. Acordo, a ver, entendeste? Sí, no, pero non me interesa, dale. Me rompo la cabeza. Omitir intro. Pois, porque os castrexos eran os primeiros galegos. Porque o castrexo primeiro facía a muralla do castro e depois facía as casas. Haberá algo máis gallego que primeiro puñer un muro e depois xa veremos. Non tes En visto, plan, gilipollas fuera de aquí. non tes visto moitas veces por aí casas que nunca se chegaron a facer, pero está o muro feito e a casa non? Claro, porque o Moitísimo. importante é a gilipollas fuera. Que é como, primeiro, temos a finca, vale, muro. Despois a parexa sepárase e non fai a casa e quedou o muro feito a casa, non. Iso, así. Sí. Bien. Claro. Estou che dando a razón. Sí, e é unha metáfora buenísima, porque que fai o gallego cando conoce a outra persona? De primeiro, muralla. A ti dinche, mira tal, este é Carmen. E de primeiro, flipada Carmen, onde veu vestida de rojo. Por calquer cousa o gallego xa, esta persona non vale. E despois ás 2 horas están pagando Cuba libres e sendo amiguísimos e hermano hasta la muerte. Pero tamén de moi- primeiro, muralla. Tamén é moi gallego pagar Cuba libros sin que che cae ben a persona. Eso tamén é verdade. Cago, habrá algo máis Porque gallego. primeiro muralla, pero tiramos cubatas de tocar da muralla. Dios, que gallego é ese. Vale, os castrexos, que facían? Isto sí que demostra que os castrexos, que somos descendientes puros de los castrexos. Os castrexos tiñan unha casa na que vivían as persoas
E despois, varios edificios iguales, edificacións parecidas, nas que jardaban os aperos de labranza, jardaban o millo, jardaban as cousas, jardaban os animales. Hai algo máis gallego que ter a eira chea de pendellos. É verdad. Non hai nada máis gallego que ter unha eira chea de pendellos, pendelliño pa aquí, pendelliño pa ali, pendelliño pa lá. Iso ven dos castrexos, ven de miles de años atrás e xa estábamos con esa costumbre. Que eso é verdad, porque, por exemplo, na miña casa, hai un sitio para as galiñas, unha caseta para as galiñas, unha caseta para o can, unha caseta para o meu pai. Eso é verdad. Onde está meu pai ali traballando nas súas cousas, pois está o sitio onde están guardados as botellas de whisky. Bueno, sitios. Cosetas que tenemos en casa. Que máis? Entonces, como ten, eu creo que na cultura castrexa, nos castrexos, como había así varios alboios, como tiñan así pendellas, eu creo que tamén había nunha pendella dúas persoas, había o mellor, sabes, grabando un podcast. Grabando un podcast. Que a mellor había un chico super atractivo e unha ovella dicindo que anda becan? Pois aínda non naceu, vaya, como a semana pasada. E lle botaban así todo o tempo, pois, claro. Os castrexos, isto tamén é outra demostración clara de que somos los puros descendientes de ellos. Os castrexos vivían todos nunha mesma casa, pero unha familia extensiva. Sabes o que é unha familia extensiva? Non. Que se estende. Ah, pensei que era que se viña chegan para a dentro. casa. Como? Pensei que era vir para dentro, extensiva para dentro. Claro que se estende, mona. Que é extensiva quere decir que chegas a casa e deitas na cama, que te estendes. Que te deitas na cama? Claro que te estendes. Bo. Extensiva quere decir que son moitos, por exemplo, os avós, os netos, É que está aí todo un tío, un primo, e hai algo máis galego que ser 100.000 na casa. Sobre todo o día da festa. Que hai casas en Galicia que son máis xente que nun concierto de Taylor Swift. É verdade. Que estás ti aí que tes menos intimidade na túa casa que en Gran Hermano. Que en Gran Hermano graban che pero avisan. Eu teño chegado á cociña e ao mellor ni siquiera familiares, un veciño. Hola, que tal? Por aquí. E danos normalidade eso. De que haxe personas pola casa así. A la buena de Dios. E iso, outra demostración máis. Moita xente na casa a barrela. A barrela. Pois sí, oye, podes facer un libro sobre isto. Debería. Eu creo que sí. Creo que isto ahora calles, mandas yo a Editorial Galaxia e mancha tomar polo cu. Pero con buenas palabras. Pero con palabras moi poucas preciosas. faltas de ortografía. Os castrexos, outra curiosidade pola que somos galegos, somos pregalegos, conocíase entre eles pola casa. Sabes? Algo moi común. Ti en que casa vives? Naquela, pois eres da casa do Cascarillas, ou eres da casa de Pumares, ou eres da casa de Redondo. Eres pola casa na que eras. Por exemplo, eu, onde vivo eu, a miña casa, e isto é 100% real, é a casa de Marcos. Por qué? Por meu bisavó. Vale. E sempre foi a casa de Marcos, e por eso non me pienso ir de mi casa e non me comer os huevos por detrás. Por lo menos que lle cambie o nombre. Eu sou moi gallego tamén, O que pasa é que agora evolucionou un chisquiño, en vez de conocerse a xente pola casa, conócese polo coche. Ah, sí. Tamén é moi gallego. Pero ese é máis personalista. Claro. A isto era máis para o A global. familiar, Claro. familiar. Ao mellor os castrexos dabas esta conversación. Como iba o outro día o pequeno de Novelle. Veía deidades en relieve. Porque claro, non había Dios en 4K. Entonces se decía así, vía deidades en relieve. Deidades, porque non había Dios tampouco aínda. Cando os castrexos, aínda non había Dios. Que había Había cousas deles que dicían, ostra, que son deidades. deidades. Moitos dioses. Bueno, tampouco se pode Luces de considerar colores. dioses. Ao mellor sabes que era que cerraban os ollos e vían as lucecitas estas de colores e chamaban, aí están as deidades. Pois pode ser. Pode ser. Pode ser eso. E esa é a explicación da religión, en principio. Sí. Cerrar os ollos e facer así moito. E faz así moito e ves lucecitas e este, hostia, estou vendo deidades. Claro. Como é a cousa? Ainda non É había... que eu son listísima. Ainda non había Dios e xa había gallegos. Como te quedas con eso? Acojonado. En que se cagaban lo. Me cago en tu padre. Ao mellor terían que cagarse en Dios igualmente. Me cago en Dios, sea lo que sea. Me cago no que haxa. Me cago no mundo. É aí onde salou de me cago no mundo tamén. Ti crees, pero non tiñan concepto de mundo, ao mellor tampouco. Bueno, no, tiña un concepto de todo isto e non tiña un concepto de que estaban nun sitio.
Me tienen que cagar nas cousas, me cago nas pedras. É que non hai de nada para cagarse. Me cago nas cabuxas. Hai que cagarse en porquerías. Me cago nos ventos. Hostia, pois non te cagas nos ventos que depois usamos para comer. Os castrexos, como bo pregalegos que eran, estaban moi orgullosos da casa. Algo que tamén é moi galego. Tan orgullosos que lle puñían o nombre na porta. Píllenlle nombre. Había nos castros, ao mellor, había hecho un Villa Tentaciones. Había hecho ao mellor unha destas casas circulares e tal, e ao mellor puña Cantora. Que, bueno, ela tamén é medio castrexa, parece. Un pouco castrexa, parece. Entón, eu penso que... Porque é moi gallego eso de... Súper gallego. A casa, lo mejor, e meterle lo mejor e tal, orgulloso, e mi casa por enriba de todo, e todos os domingos traballar na casa, eso é super galego. Vimos dos castrexos a Cholón. E eu creo que tamén habría un castrexo dicindo, mira pai, que casa teño moncho. E unha ganas de comprar un Mercedes, champarlle na porta e faxelle unha foto. E dixía o outro, que é unha foto? Cuidado que tamén é puñer a muller ao lado do coche. Isto tamén, cuidado, Non. Como non? Non te has visto eso? Eu normalmente os que teño visto é, a ver que me poño... Non, vou facer primeiro unha. Porque son máis de mozos, máis de matrimonio. De mozos sí, pero de matrimonio non. Sí. Estaba pensando que se estaban tan orgullosos, terían os castrexos a foto esta feita co helicóptero. Habría ao mellor, collían a un... Ao catastro. Collían ao mellor a un, e tirábano así fuerte, e el facía un pedazo así rápido. Tens que facelo rápido. E picaba así rápido e depois vendía yo. Claro. Estaría ben, seguro que sí. Hostia, a mellor esos son os trisquels. Os trisqueles? Si, os trisquels. Non son esos que veñen nunha bolsa que son de maíz. Os risqueles. Os risqueles. Pois eu creo que esos son os trisquels, che chamaches? Trisqueles? Trisquels. Pero que espera, bueno. Os dibujos en piedra. Esas cousas así que son como un tirador parado. Collían ao fulano para que dibujara as casas, tirábano, e o tipo iba dando voltas e claro, dibujaba o que podía, unhas voltas así mal feitas. E por certo, os castrexos dibuixaban moito espásticas. Sí. Claro, porque antes de que... Antes de que pasara... De que pasara lo que pasó, que dixeron, este dibujo mola para nosotros. Antes podíase facer esvásticas sin problema. O sea, alguén ao mellor tiña dibujado unha esvástica na súa casa e pasaba un negro e miraba. Os castrexos bebían algo parecido á cerveza. Bebían Cruzcampo. Parecían só gallegos, pero ainda estaba un pouco... Parecían cerveza, pero ainda estaba por evolución. Claro, ainda lle faltaba un pouquiño. Digamos que é a cerveza de ahora, pero hai 5.000 anos. Claro, sin jaxa. Sin 5.000 anos. Os castrexos, mira se serán galegos, que dice que eran moi belicosos. Eso digo así, algúns historiadores. O sea, que eu traduzo, que lle gustaba ir á guerra. Que lle gustaba andar en follóns. Sí. Pero non se atoparon armas. Non se atopan armas. Que explicación ten isto? Que andaban a hostia limpia, que non lle facía falta. Os romanos tiñan espadas, os outros tiñan arcos, os gallos, me cago en Dios que te zumbo. Quitaban a camiseta e non me cago en Dios. Te mi veneno aí revento xa de dentro todas as hostias. Más gallego imposible. Ou tamén moi gallego que é que usar como arma o que che enganche na man nese momento. Ah, verdad? Se andas un faro, un pouciño, ou se é un R5, o gallego pelea co que está na man. É verdad. Pois o castrexo non andaba a facer armas. El, se tocaba os huevos, collía, que sei, unha ovella, bomba, zombaba xa na cabeza. Ai, isto parece unha reflexión moi interesante para facer unha... para que acolla algún chaval que estudie historia e faga un doctorado. Un doctorado. Un doctorado de que fai un libro e unha publicación e despois diñe, moi bien, eres doctor. O doutorado é a términos académicos o que aquí che dixan en calquera outro campo. Moi bien, campeón! Non vale para nada, pero dancho teo, moi bien, campeón! E gastou 4 anos neso, bueno, por nada, venga, outra cosa. Xa estaría. Bueno, e despois... Non é risa que esa xente é máis lista que a nosa. Toda a xente é máis lista que a nosa. Pero iso non se pode valorar, hostia. É verdad.
E despois quedeime a dormir. E xa non vi máis, entón... Porque recordemos, todo isto era un documental que vistes. Sí, pero Moi ben. quedeime dormido. Vale. Porque o que teño Normal, os documentales. Entón, para o próximo día vou no poñer, ou ao mellor volvo ido de alta Netflix outra vez, porque poñome a ver o que me gusta ver a mí en Netflix, que son estes realities nos que hai un montón de xente en tanga. Porque os documentales tamén, pero hai moi pouquinha xente en tanga. É unha cousa que metería. Pois entón... Sabes, un documental de o guepardo na sabana. Mete aí un tango ao guepardo que te quero examinar. Eu mesmo pasas polas dúas e hai un guepardo, nin miras. Un guepardo en tanga. te quedaste. É un momento, a ver que está pasando aí. Pois entonces non che recomendo darte de alta en Netflix, recomendo darte de alta en HBO, que hai agora un programa que é de xente desnuda, que vai a ligar e teñen que estar completamente desnudos. Ai, que desacierto. Xusto o que queres para ligar é que non te vexan desnudo. Sí, a decepción a posteriori, cando xa non tens nada que facer, cando te podes botar atrás, cando xa che gustou a persona. Se entra xa con soy esta porquería. Mal. E aparte está moi error de novata, de pouco pajillera, que se están desnudos nunca se ve nada. Como? Se están desnudos non se pode ver, porque están desnudos. Sin embargo, se levan moi poquita ropa, podes dar planos de todo. No, dan plano. Da xente en pelotas? Da xente, o sea, está o tipo aí en pirolas e veselle así un primer plano da pirola. Que soez? Completamente. Parecelle soez ao da Telejaita, como tal que xera. Sería un bonito doblaje. E a presentadora vai vestida? A presentadora, sí. Que sinvergüenza, eso non se fai. Home. A presentadora é Marta Flinch, creo. Ese que é un personaje de Tom Sawyer, Marta Flinch. Que é eso? Bueno, pois con esta presentador é como se en First Dates vai a presentar o Carlos Sobera con estudios. Non pode ser, tens que ser como os que van. Se vai todo o mundo desnudo e ti vas vestido. E que diría antes de entrar? Bueno, ides entrar aí tal, vos ides desnudo, porque sodes tontísimos. Eu obviamente comprei roupa, porque non son gilipollas. Bueno, non sei, hai que velo, non? Eu non penso ver. Antes de acabar Con quen? co programa, vouche contar a canda, Beca. Teño unha idea. Que? Agora que dixeches antes de acabar. Que? No noso podcast non acaba de ir para arriba. Diste que non vai por riba. Quer dicir, non aparecemos en los 50 podcasts máis escuchados. Los De donde? 100 Del podcast... mundo? Home, falamos en galego, eso é moi difícil. Bueno, pero ti imagínate que houbera los 100 podcasts mejores del mundo mundial. Home, pero eu creo que dos de Galicia en galego somos dos máis escoitados. Pero non hai unha lista. Home, claro, non hai unha lista porque ninguén se mete a estudiar os castrexos e os gallegos como a ti. Bueno, a ver, que queres? Sí, que se houbera unha lista, que? Que tiñamos dúas opcións, traballar moito para ir para arriba ou matar a todos os que tiñamos antes. Eu estaba pensando en facer o podcast en pelotas. Perdemos. Perdemos. Pola miña parte, perdemos. Ou me axudas a depilar má espalda, ou me damos a caer enseguida. Bueno, antes de acabar o podcast, quero dicir que vamos a falar de que a que anda Becan, que non falamos ao principio. Por qué? Como se nos olvidou o nuestro becanxiño? Porque estamos falando de min. É verdad. Bueno. E ti eres máis diva que Beca. Claro. Entonces, a que andivo Becan? Pois que fixo esta semana super guai Becan é de super galego. Unha vez máis, Becan sí que é o primeiro castrexo. Un motivo máis para a Xunta de Galicia que lle dé a medalla de honor do gallego a Becan. Estuvo esta semana plantando plantas. Me parece correcto. Na horta, estuvo facendo o seu bueno, penso eu que como é gallego Becan, foi o domingo a Padrón ao mercado, foi á sección de plantas, A sección. que é unha sección xa ali de plantas, porque o mercado está todo moi organizado, as plantas cos plantas, os churros cos churros, o pulpo co pulpo, a roupa ca roupa. Que mentira, se vas no medio da roupa e hai unha churrera ali fumando a roupa toda. Bueno, pero porque hai varias seccións de Porque churrera. é un stand de comida. É un stand de comida, entonces os stands de comida están en sitios, quero dicir, Que pases. no, ao principio, no medio e ao final, porque nunca sabes cando é verdade. porque é de primeira necesidade. Xa é verdade. É como nos festivales os cuartos de baño, ten que haber moitos. Para que despois mexen na reixa. Exacto. Porque no festival o cuarto de baño está para que o vexes e non uses. Bueno, pero hai. Como as servilletas na miña casa. Que poñenas e limpamos ao mantel. Para que as poñemos?
Pois guardámolas outra vez, levamos que as mismas servilletas desde o 98. Pois Beckham, eu creo que foi ali ao mercado, ao Padrón, o domingo, comprou as súas gardenias. O pobre ainda non sabe, porque é galego, pero ainda lle falta saber moi ben de galego, e saber que non merece a pena gastar cartos en flores de temporada. Eso é moi gallego, porque a miña nai non compra flores. Ai, estas que bonitas son. Non, ti, estas son bonitas, sí, pero cae a flor aos 4 días. E nas compra, o gallego é así. Só quere flores que lle dure a flor unha eternidade. Sí ou non? Entonces Beckham foi ali, comprou a súa flor. Cuidado, como foi a Portugal ao mercado. Non sabemos, porque ele como é gallego, pudo ir a calquer sitio. E despois estuvo ali, facendo o seu buretiño para a planta, co seu zapatón. E plantou ali a súa planta, e a súa muller gravou. Moi ben. Non lle botou unha man. Tamén é moi gallego. Moi gallegos. Sí, porque estaba o mío que roupa dos domingos. Exactamente, de ir á misa e tomar un vermú. Porque eu tamén vin a Beckham vestido, ben vestido, porque fai as cousas super ben vestido. Fai as cousas ben vestidos, claro. Estaba cortando unha tabla non sei onde, cunha sargenta. Era unha sargenta, bueno, non sei. Estaba cortando unha tabla. Unha sargento que é unha muller que dá moita sorte. Unha sargenta é unha cousa para... Tes unha tabla aquí e queres la cortar, entonces eso... Agárrache fuerte. Sí, uns clips. Un clip de carpinteiro. Vale. E estaba con unha serra de calar ou con su puta madre cortando aí. En traxe perfecto, camisa, corbata, tal, non sei que, haberá máis gallego que coller ca roupa dos domingos e poñerte a facer cousas e depois ir para dentro e che diga a muller: me cago en Dios, como me traes a roupa e depois non ter nada novo, eres unha vergüenza, todo esto, carallo, de luchar contigo, calquer día collo unha maleta e marcho para un piso para Santiago e quedares aí toda unha mierda. Comete mierda. É verdad. Pois sí, moi gallego eso. Que te unha aportación máis ao noso traballo que lo vamos facendo dende fai meses para que a Xunta de Galicia lle dé a Beckham a medalla Castelao. A medalla Castelao e o carné de gallego. E un máis non pode facer. Nin ti nin Castelao. Pois bueno, vémonos a semana que ven. Queda moi pouco desta temporada xa, do todo mal. Quedan un ou dous, dependerá de si estás afónica. O sea, dependerá de si sale este fin de semana. Que curiosamente sempre estás afónica cando hai pulserita. No, pero bueno, queda pouco desta temporada do todo mal, pero ao mellor podemos seguir facendo cousas durante o verán, dependendo se temos ganas de traballar ou non. Va a ser que non. Bueno, imos contando, imos avisando. Vémonos, en principio vémonos a semana que ven. Hasta aí podemos confirmar. É que depois sempre, a mí non me gusta porque sempre nos pasan cousas. Coño, pero cousas... Atropellanos a realidade. Hostia, pero de rollo, porque nos pasa... É verdade, imos facer todo para estar a semana que ven. Non facer todo, que despois non se pode, non se pode. Direu, se ti morres, traio-te igual e facémolo igual. Vale, pareceme ben. Poñote aí e nadie o vai notar. A verdade é que non, pero dame un colorete polo menos. Ti maquíllame, fai o que queres, pero maquíllame. Bueno, vémonos a semana que ven. Venga, chausillis. Chausillis. Au, batínme. Onde é isto?